O sol foi moi benvido esta semana na comarca, sobre todo para os viticultores chantadinos que por fin se animaron en gran medida a iniciar as vendimas de xeito xeralizado. Algunhas das adegas de maior produción da zona, como é Amedo, leva días na faena, e na tarde de onte xa tiñan recollido e iniciado o proceso de máis de 20.000 kilos de uva, pero aínda lle queda por diante a outra metade. Estes vendimadores traballaban onte pola tarde nun dos viñedos próximos ao encoro na ladeira do Sabiñao. Xa levamos dende o día 19 que vendimamos o blanco, despois cando empezou a chover tivemos que parar a vendima, e cando xa levantou o tempo empezamos. As chuvias dos últimos días retraeron a gradación que había nos froitos, pero con todo en moitas zonas o estado sanitario da uva é moi bo, e dende as adegas chantadinas son optimistas. Cando fixen o control de viñedo antes das choivas, daba en torno ás 12, medio, 13, e agora baixou un pouco o que é a concentración de azúcar. A uva está ben, sanitariamente ben, algún racimo tocado polas choivas, pero contentos, moi contentos, mellor que o ano pasado. Sí? Sí. Por qué? O ano pasado chovera de seguido. Este ano foron choivas intermitentes e soplaba o aire, eso que eras ou non vai secando. Os chuvascos máis intensos, segundo as zonas, afectan dun xeito moi concreto o froito nesta época crucial. A uva hinchas da auga e a concentración de azúcar é máis diluído o azúcar. Moito traballo humano nas ribeiras nunhas labouras cargadas de tradición que supoñen unha fase importantísima para o resultado do que serán os caldos da nova colleita da Ribeira Sacra. Esta adegueira teno moi claro. O máis importante do noso traballo, porque é onde se concentra o que vai a ser o noso viño. Vemos a moita xente nos viñedos, en toda esta zona, pero tamén é moi importante o que facedes na adega, non, estes días, porque que hai que facer dentro estes días, aparte eso, o sea, darlle entrada e como... Aparte dar a recepción de uva, pues, controlase a concentración de azúcar de cantal, das acideces, e despois no depósito, pois, cuidalo moito, remontados e controlar temperaturas de fermentación. Os produtores pensan que non será unha mala campaña, e no caso desta adega os milleiros de kilos que están a entrar quedarán, segundo as previsións, nuns 10.000 litros de viño branco e unha meirande produción de tintos en torno aos 25.000 litros. Pese ás dificultades de algúns viticultores e adegueiros para a colocación dos excedentes, a de 2014 será unha gran colleita en opinión de Lorena Gai e de moitos dos que fan posible a progresiva profesionalización da produción vitivinícola na Ribeira Sacra. Eu creo que vai ter boa acollida e moito, na miña opinión, moito mellor que o ano pasado. Son días de vendimas e esta será unha fin de semana intensa tanto na subzona chantadina como na Ribeira Sacra en xeral, onde tanto particulares como empresas aproveitarán sobre todo a xornada do sábado antes de que o domingo se aproxime algún risco de inestabilidade no tempo. Os vendimadores son os protagonistas nestas comarcas e ao tempo que recollen tradicións tamén saben aplicar o inxenio e os novos materiais para facer máis dócil o traballo. Se o martes un dos carrexadores nos amosaba a tradicional molida para minimizar o peso das caixas sobre o lombo, onte atopábamos outras alternativas como estas nas ribeiras chantadinas. Un xeito máis equilibrado de repartir o peso nunha especie de mochila metálica adaptada a este traballo.